Sabías que os problemas de saúde mental son a segunda causa de discapacidade despois da física? En Saúde Mental FEAFES Galicia ofrecemos servizos gratuitos para persoas con problemas de saúde mental e as súas familias. A través do servizo de Lecere Deportes, tratamos de mellorar a calidade de vida destas persoas e facilitar a súa plena integración social. Deste xeito rompen coa rutina diaria, realizan actividade física, enriquécense culturalmente, socializan, adquiren autonomía e intégranse na sociedade. A súa vez, as familias e persoas achegadas poden ter un respiro na súa tarefa de coidados, gozando así de máis tempo libre e mellorando o ambiente familiar. En Lugo, o Club de Ocio conta con arredor de 130 persoas que participan nas distintas actividades, entre as que se atopan talleres e obradoiros, actividades deportivas, andainas, excursións, visitas culturais e participación en actividades comunitarias. O 2020 foi un ano moi complexo e tivemos que adaptarnos ás circunstancias COVID. Afixémonos as videochamadas, propuxemos actividades en liña e realizamos moito seguimento telefónico. Pouco a pouco imos recuperando a actividade habitual, sen esquecer, por suposto, as medidas de seguridade, pois cremos firmemente que o ocio e a socialización son unha parte fundamental na rehabilitación e a recuperación das persoas con problemas de saúde mental.